O comercio local tamén está seguindo a senda do Nadal. Os locais encaran xa os días clave dunha das épocas máis importantes do ano para as vendas. As compras de Nadal comezaron con certa calma, pero nas últimas xornadas a actividade comercial xa se anima, especialmente coa chegada das ceas e comidas destas datas. Pois empezamos a vender algún regalo, cousas para xa vísperas de Navidad e todo eso, tamén para cenas de empresa, calzado, complementos, abrigos, un pouco de todo. Os comerciantes recoñecen que o inicio foi algo irregular, condicionado tamén pola meteoroloxía, aínda que o ritmo está a mellorar conforme se achegan os días grandes. A ver, en principio arrancaron un pouquiño lentas porque tamén o tempo non nos axudaba moito, pero bueno, agora que veñen as ceas e todo o que é regalos, que é a próxima semana, pois sí, xa estamos vendendo ben. Moitos clientes comezan a planificar con tempo os regalos máis inmediatos, mentres que outros prefiren agardar algo máis. Sobre todo xente que ven xa con intención de ir xa programando que os detalles de Navidad, un pouco cara regalos xa para ahora mismo, para a semana que ven, e despois para Reyes eso aínda vai un poquinho máis lento, máis pa diante. A campaña mantense, polo momento, nunha liña similar á do ano pasado, coa vista posta nos días posteriores ao sorteo da Lotería de Nadal. A fecha de empezar a comprar de verdade a partir do día da lotería, a xente sabe se ven máis arriba, sobre todo se lle toca algo, pero bueno, sí que máis ou menos vamos un pouco na mesma liña que o ano pasado. Dende o comercio local destacan tamén a importancia das campañas de dinamización e dos incentivos para atraer clientes. Ahora vamos confiar que a campaña de Navidad vai a ser boa, que tamén estamos agora con a campaña de sorteos que estamos sorteando cada día 1000 euros en vales de compra, cada semana temos premios, na semana de Reyes hai tamén premios para dar, entonces, bueno, entre as compras que hai e axudar un pouco a xente tamén, que damos os tickets de parque para que veñan a comprar a Ribeira, tamén axuda un pouco as ventas. En canto ás rebaixas, lembran que chegan despois das festas e chaman a apoiar o comercio de proximidade fronte ás grandes superficies e internet. Temos un comercio bo, de calidade, que é o que nós temos que apoiar eso. Abrimos os sábados pola tarde, que é importante, que a xente a veces non o sabe, pois sí, abrimos hasta despois de Reyes, dar ao cliente un pouco un servicio personalizado, que é o que temos que nos facer hincapié en eso, en ter unha atención personalizada, é un produto diferente que nos diferencia de centros comerciales, de internet, todo eso. Un Nadal clave para o pequeno comercio, que confía nos próximos días para pechar unha boa campaña e manter vivo o tecido comercial nas vilas.